Así que esta non vou rebaixar as miñas expectativas e vou formular só unha pregunta. Por que, se xa temos o mesmo nivel de riqueza que antes de caer na recesión, temos que vivir peor? Mais en concreto, por que se o nivel do PIB en 2018 vai ser o máis alto da nosa historia, as condicións de vida e de traballo da inmensa maioría social do noso país son significativamente peores que as que tiñan no ano 2008. Na súa intervención contrapuso o dato da variación do PIB ca realidade laboral e social na que vive a cidadanía, describindo unha Arcadia feliz na que non se senten representadas, na que non se recoñecen a maioría das mulleres e dos homes do noso país. Segundo os últimos datos do CIS, o 93% dos cidadáns opina que a situación da economía é regular, mala ou moi mala. 93%. E teñen razón, porque saír da recesión non é saír da crise, porque o crecemento económico non se está trasladando a maior benestar social, porque hai crecemento pero non hai recuperación, porque non damos pasado do macro ao micro, das estadísticas á realidade da xente. Hai un dato que o pon en evidencia, creo que hasta o presidente Feijóo o recoñeceu de forma lateral. En 2017 temos o mesmo nivel de PIB que o ano 2008, pero a parte do PIB que se dedica á retribución das rentas salariais aínda é 2.000 millóns de euros inferior ao ano 2008. Temos o mesmo nivel de riqueza, pero está peor distribuída. Perdemos os que cobramos salarios e gañan as rendas empresariais. É así de simple, é así de inaceptable. Temos o mesmo nivel de riqueza, pero menos emprego, máis precariedade laboral e peores salarios. Como vostede non falou ningunha pincelada da realidade na que vive unha parte non menor da sociedade galega, eu vou dar eu, para ver se nese retrato que fai do noso país lle introduce algo de realidade. En Galicia hai 144.000 empregos menos que en 2008. A metade da clase traballadora xa é precaria, porque o 28% ten un contrato temporal, o 15% traballa por horas non desesado e o 15% rota entre o IEN e o traballo precario. Hai 71.400 desempregados máis que antes da recesión. Son 181.700 persoas que están buscando hoxe un traballo. Moitas delas dende fai máis dun ano e son parados de longa duración. Hai 62.000 fogares con todos os membros en paro. E dentro deles 34.000 que non teñen ningún ingreso laboral, nin salario, nin pensión, nin prestación por desemprego. O conxunto da clase traballadora perdeu de media un 8% do seu salario. Pero os máis precarios perderon neste tempo o 25% do seu salario real. Hai datos da Axencia Tributaria, 450.000 persoas asalariadas en Galicia con ingresos por debaixo de 1.000 euros. E dentro delas están as 310.000 persoas que ingresan menos do salario mínimo, do miserable salario mínimo interprofesional que hai en España. Son traballadores pobres, un de cada 3 asalariados galegos. A pobreza afecta tamén aos traballadores autónomos, porque o 55% declara ingresos por debaixo de 500 euros ao mes. No 44% dos fogares galegos, a suma dos ingresos de todos os seus membros non chega a 1.500 euros, 44%. Os fogares galegos gastan de media 3.600 euros ao ano menos que en 2008. Unha caída do seu gasto real do 25%. En Galicia, señor conselleiro, hai 700.000 persoas en risco de pobreza ou exclusión social. Temos unha taxa AROPE do 25%, o que implica que unha de cada 4 persoas do noso país está nesa situación. O 63% das pensións están por debaixo do limiar da pobreza. Pensionistas pobres, que no caso das pensións de viudidade chega ata o 81%. Pensións moi baixas que, ademais, perderon o 3% do seu poder adquisitivo nos 2 últimos anos. E desto do que fala cando fala de crecemento san? É compatible esta realidade social co concepto de crecemento san? Un modelo de crecemento que deixa atrás a unha parte moi importante da poboación non é un crecemento san.
É o contrario, é un modelo insán, excluínte, insusto, insolidario, antisocial. O mesmo PIB, pero moito peor distribuído. E por iso temos unha sociedade máis insusta, máis desigual, con máis pobreza, con menos dereitos laborais, menos emprego, máis paro, salarios devaluados e maior precariedade laboral. Unha situación inaceptable, alo menos para o noso grupo parlamentario, que ten culpables. Un deles, as reformas laborais que le cortaron dereitos laborais para impoñer a devaluación salarial e a precariedade extrema. Pero, ademais desta redistribución insusta no reparto primario da renda, hai que engadir algo que é responsabilidade absoluta do seu partido, dos gobernos do PP no Estado e na Xunta de Galicia. Son as políticas de austeridade compulsiva e de recortes que reduciron a capacidade do sector público para actuar contra a desigualdade e a precariedade. Actuar a través do orzamento, a través dos ingresos fiscais e do gasto público. Os recursos dos que vai dispoñernos dos orzamentos de 2008 son unha clara demostración desta estrategia neoliberal. É certo que crecen o 2,9% e que a Xunta vai dispoñer de 266 millóns de euros máis que en 2017. Pero, conselleiro, non nos fagamos trampas. Só en termos nominais. O IPC, hoxe, en media interanual, xaneiro, setembro, está no 2,3%. E iso significa que os orzamentos non vayan a medrar máis alá do 1%, de 100 millóns de euros ao ano. Esta reducción, este crecemento mediocre e pobre, forma parte dunha estrategia de reducir o gasto público, que non se produzo, que non foi ninguna casualidade, nin un efecto secundario da crise, nin un dano colateral, é un objetivo explicitado polo seu goberno. Montoro acaba de presentar o programa presupuestario na Comisión Europea e di que o gasto público en España vai baixar do 41,2% do PIB ao 40,6%. Sabe canto é iso? 7.278 millóns de euros menos, casi todo en sanidade e en educación. Isto é, nas competencias fundamentais que teñen as comunidades autónomas. E esta é a estrategia. Pasou a fase dos recortes nominais sobre o gasto e estamos na fase de que o orzamento medra moi por baixo do que medra a riqueza e, polo tanto, o seu peso relativo, os recursos que se destinan a mellorar a vida da ciudadanía, cada vez, en termos reais e en termos comparados co PIB, son máis baixos. Un par de datos o demostran. No ano 2018, o orzamento se vai incrementar no 2,9%. Pero isto, digamos que hai que compararlo con canto vai a medrar a riqueza, o PIB nominal. O PIB nominal hoxe está crecendo o 5,5%. E no seu cadro orzamento, non sei, oí que podía dar o dato, 3,2 de variación real do PIB e 2,3 de variación dos prezos, os sumas, e iso é 5,5%. E no seu cadro macroeconómico para o ano 2018 di que o PIB nominal vai medrar o 4,2%. Bueno, ese é o que está sucedendo. A riqueza medra na contorna do 5% e o orzamento medra por debaixo do 3%. Resultado, cada vez a capacidade que ten de actuar o Estado, a Xunta de Galicia, o poder público, para mellorar, para compensar esa desigualdade no reparto primario da riqueza, desaparece. Voulle poñer un exemplo porque me parece que non o entendeu. Formalmente as pensións suben o 0,25%. Pero como a inflación está no 2, os pensionistas perden 1,75 puntos de poder adquisitivo. E esta é a estrategia orzamentaria da Xunta de Galicia. Que o orzamento medre por baixo do que medra a riqueza, perdendo peso e capacidade para actuar sobre as condicións de vida. Digamos que nese sentido o orzamento do ano 2018, con este incremento tan cativo, ven a consolidar os recortes aplicados no período 2009-2014. Eu vou dar unhas cuantas cifras. O gasto en sanidade sube neste ano 129 millóns de euros, pero aínda así estará 397 millóns de euros por debaixo do gasto real executado no ano 2009, un 9,3% menos. O gasto en educación, a pesar de subir 44 millóns de euros, aínda é inferior ao do 2009 en 436 millóns de euros. O gasto en políticas de emprego é inferior en 230 millóns de euros ao que se executou de verdad no ano 2009. A inversión en infraestructuras
a pesares da leve recuperación deste ano, aínda está 333 millóns de euros por debaixo do ano 2009. E hai tres partidas... Señor Lago Peñas, leva 10 minutos, agradeceríalle. Ben, hai tres partidas que me gustaría citar de retroceso. As políticas de vivenda perderon o 71% dos seus recursos, a normalización lingüística un 69% e as actuacións medioambientais un 67%. Nese sentido, conselleiro, o incremento nominal do 2,9%, o real do 1% do orzamento de 2018 resulta absolutamente irrelevante para a recuperación do que temos perdido. O capítulo 1 do que vostede presume se incrementa este ano, pero aínda así é inferior no 10% ao ano 2009. Remato con dúas ideas. O conselleiro presume do que aumentou os gastos de capital, os 6 e 7 sumados, son 97 millóns de euros máis no ano 2018 que no 2017, pero son menos da metade do que se investiu realmente no orzamento inicial, sino no gasto real do ano 2009, menos da metade. Iso é do que estamos falando. Non todos os gastos se reducen en termos comparados, porque o capítulo 2 de gasto corrente sí que se incrementou, comparado con o ano 2009 real, e sobre todo se incrementou os gastos financeiros, porque é certo que son inferiores, pero son máis altos dos que había no ano 2009. Remato recordándolle a pregunta: por que se temos o mesmo nivel de PIB, o orzamento en termos reais é un 23% máis baixo que o real, que o executado do ano 2009. Mentre non escoitemos unha resposta aceitada, seguiremos pensando que os orzamentos para o 2018 que hoxe nos presenta son decepcionantes, restrictivos, mediocres, antisociais, continuistas e neoliberais, que non sirven para mellorar a vida da cidadanía, que non sirven para darlle a volta aos recortes e que non van servir para impulsar a actividade económica e recuperar o emprego. E, nese sentido, En Marea os rexeita con absoluta rotundidade. Moitas gracias, señor Lago Peñas. Polo Grupo Parlamentario Popular ten a palabra por un tempo de 10 minutos flexibles o señor Puy. Moitas gracias. O primeiro, ademais de agradecer a presenza do conselleiro e todo o seu equipo nesta Comisión Terceira, eu quero felicitalos por traer